Porque vivimos do mar e porque vivimos no mar. Con esta frase, o presidente da Megrove presentaba o novo proxecto de recollida de lixo mariño da cooperativa, Amecomar, unha iniciativa mediante a cal os barcos da cooperativa instalarán uns depósitos a bordo para retirar do mar todo o lixo posible. Todos os barcos da Megrove están equipados con eses contenedores. Aí o que faremos é no mar recoller todos os residuos que se generan, sobre todo plásticos, papel, cartón, e unha vez recollidos, depositalos nos contenedores que temos aquí a nosa espalda. Os materiais retirados do mar serán recollidos polo Concello para darlle aos residuos unha segunda oportunidade, favorecendo a economía circular. Cultivar o mar significa manter o mar nas mellores condicións para que o meu produto, en este caso o mexillón, sexa da máxima calidade e, sobre todo, que sexa sostible. E de aí parte este proxecto, esta sensibilidade que os bateiros teñen para un medio que, como ben decía o presidente da Megrove anteriormente, é o medio donde que se desenvolven vitalmente, pero principalmente económicamente. Canta mellor calidad teña o noso mar, mellor calidad van a ter os nosos mexillóns, mellor comercialización, mellor economía e, polo tanto, mellor desenvolvemento. O proxecto tamén conta coa colaboración da Asociación Bata para favorecer a inclusión laboral dos seus membros. Neste proxecto, de alguma maneira, nos aportamos a nosa parte xa non só de sensibilización, senón tamén de adaptación cognitiva deses paneis, deses dípticos que xeran para dar esa difusión dese proxecto e que despois desembocará noutro proxecto que xa está aí en marcha, o Grove Sostible, que de alguma maneira é o peche dese ciclo da economía circular, de reciclaxe que xa ben comentou Paco. Outra das patas deste proxecto é a concienciación, que todos os sectores e a veciñanza teñan clara a importancia de non tirar lixo ao mar. Porque este tipo de proxectos son os que máis nos gustan desde o GAL, por culpa de concienciar a xente de que todos vivimos do mar, directo e indirectamente, todos estamos nun sitio de costa que temos que ter limpio. No acto estiveron presentes membros da confraría e doutros sectores. Dende a cooperativa tenderon a man para que todos se sumen ao proxecto, destacando que a clave do éxito desta iniciativa é a colaboración.